Bueno, son de Roimelo, chamo-me Herminia Quinter, Roimelo de Allariz, porque non sei se hai máis Roimelos. Chamo-me Herminia Quinter Fernández, aprendín a coser, porque non quería ir ao monte, que somos 7 irmãos, 3 irmãos e 4 irmás, e ningún aprendeu, só eu, porque choraba. Senón tampouco, porque había que traballar nos eidos. Pero, como choraba sempre, a miña nai colleu, eu só dicíalle, mamá, eu quero ir coser carroza. Pregúntille se me quere. Eu quero ir coser carroza. Bueno, preguntoulle, dixolle que sí, e aprendín carroza, corte e todo. Eu aprendín carroza. Íbamos para as casas tamén, outras veces quedábamos na casa e cosíamos. Tiñamos moita prisa de noite, tamén cosíamos de noite. Eu quedaba ali axudando, e despois dormía na casa dela. Pois a mañá levantábamos e preparábamos e desayunábamos e marchábamos coser para aquí, para Allariz. Sempre viñamos para unha aldea tamén íbamos coser para moitas casas, había que coser, facíase todo, e aos homes tiñas de que botar pezas aos pantalóns, que como levan hoxe así petachos nos pantalóns, pois entonces botábamos nos, agora é de vicio, pero antes era necesidade, que se rompían e había que coserllos. Pois eu estuve cosendo carroza ano e medio, máis ou menos, e primeiro cosía con ela xa tiña a máquina. Eu cosín carroza, aprendín, e ela xa tiña a máquina. E despois eu acabei, xa sabía o corte, xa sabía coser, pero ainda non me podían comprar a máquina. E chegaron as festas do San Benito, ela tiña moita prisa, facíalle falta a máquina, eu tiña que facer uns vestidos para unha miña irmá. E para min, que era que estaba solteira na casa, e eu, entonces traía a hilvanada preparada e cosía, e tiña unha señora que se chamaba Carmiña, que lle traíamos o leite. E dixo ela, ai non, muller, ven coser á miña casa, que eu non se usa máquina. Tiña 2 nenas pequenas, e coses tú, entonces eu cosía hasta mediodía, viña a mañá, cosía todo o que tuvera que coser á máquina, a tarde se non acabara volvía, e despois á noite remataba, hilvanaba, e así hasta que foi o meu irmão a Castilla, o máis novo dos homes, e ao vir foi cando me compraron a máquina, parece que me tocara a lotería. Con o meu pai Orense, fomos ao rastro, custou uns 500 pesetas, e bueno, viña máis contenta que casi trouxera un coche novo, que entonces pouca xente o tiña. E xa empecé eu a coser por as casas, despois eu aprendín a Eudosia, e entonces tamén aprendeu comigo. E despois á noite tiñamos que traballar, porque a miña irmá, a maior, facía da lana das ovellas, que arrapábamos, lavábamos a lana, fiábana, e despois facía para nós chaquetas, e para o meu pai e para os meus 3 irmãos, jerseis. E a miña nai tiñía de noite preles azul, e para nós de rojo. Cando acababa as chaquetas a miña irmá, os meus irmãos facíalle cunha cremallera por aquí, e nós con os botonciños. E entonces aquilo todo facíamoslo de noite. Eu viña de coser, e cando, eso no inverno, no verão xa non íbamos ao fiadeiro, como lle chamábamos, pero todo o inverno, como enseguida escurecía, había que traballar moito de noite, pois íbamos, sentábamos todas cun candil, ali sacábamos unha mecha así, e eu cosía, ganchillaba, as miñas irmás calcetaban, fiaban o liño, porque eu acordo o proceso do liño todo na miña casa, que se botaba liño e se fiaba e se facía todo, e as sábanas, ou se facían no tear. Nós non tiñamos tear, pero levábamos a unha señora, e aquela señora dicíanos, despois viña todo nunha peza, e era así de estreito, entonces había que cortar 3 partes e coselas a mao para facer as sábanas. E nos Asturias, pois claro, fomos para ali, andábamos da habitación. Eu tiña solo un neno, era pequeno, e facía as cousas da casa, e a veces cosía algo para cualquera, se non... E ali xa comprei a máquina de pé. E o neno era pequeno, pero tiña unha veciña de Valladolid que tiña uns nenos, e xugaba moito con eles, e a quería moito, e ela tamén. E cando comprei a máquina, dixen, aprendíancheme a bordar algo, pero con neno, para encima non era no mesmo pueblo, que era noutro puebliño ao lado. O neno non pode ir, que sí, el niño me lo dejas a mí. El niño me lo dejas a mí, e tú vete. Entonces, aprendín a bordar a máquina. O meu marido, despois da Asturias, e eso viñámonos para aquí cando se cumpliu a mili, despois fomos para o País Vasco. Estivemos no País Vasco, ali sí que cosí moito.
Pero tuvo un accidente o meu marido e morreu na miña casa. E entonces xa tuve que deixar de coser, traballar. E, bueno, de todo non, porque eu sempre para as miñas irmás e para min, unha cuñada que teño, que é irmá do marido, que só son 2 irmãos, non só éramos moitos, pero eles eran 2. Pois ainda fago, de vez en cuando algo, pero non así coser todos os días.